O Concello da Pobra do Caramiñal traballa na elaboración dun plan de emerxencias para garantir os accesos aos medios de emerxencias á zona das piscinas da Curota e tamén á zona de Santa Cruz. O Concello da Pobra do Caramiñal traballa na elaboración dun plan de emerxencias para garantir o tránsito dos servizos de emerxencias na zona de acceso ás piscinas naturais. O alcalde explicou que cada vez é maior o número de persoas que se achega a desfrutar desta parase natural, polo que cada vez son tamén máis os vehículos que se estacionan nos accesos na zona de Santa Cruz, impedindo en algunhas ocasións o acceso de vehículos de emerxencias. Este verán foron varios os rescates que houbo que realizar por caídas neste lugar, dando conta aos bombeiros dos obstáculos de acceder á zona. Isto, sumado a que poida producirse algún incendio neste lugar, fai pensar o Executivo pobrense na necesidade de contar cun plan de emerxencias que garanta o acceso. Estáse redactando precisamente un plan de emerxencia para a zona. Temos contratado unha empresa que non o fai, pero, bueno, hai problemas serios de aparcadoiros, igual que nesta zona. Falamos das praias, e o mellor ibas por aí coa tua pregunta, pero as piscinas está sendo peor que nunca. Estamos detectando, non temos datos fiables para demostralo, pero que parece que a xente non se despraza fora a viaxar, entón fan desplazamentos cortos de Santiago ou zonas de Galicia hacia aquí, e entón estamos tendo máis xente que nunca nas praias. Eu creo que é algo xeneralizado que está pasando, e, por tanto, se está dando estes problemas. E aí o problema que temos é que esta Diputación é moi estreita ao final, e, bueno, aí sí que houve sancións, hai control, pero hai que estar continuamente encima, porque senón pasa o que pasa, hai accidentes e ten que pasar un vehículo de emerxencias e non dan pasado. O Executivo pobrense está a manter reunións coa Policía Local e Protección Civil para traballar neste plan para a zona. O rexedor da Pobra destacou que non é competencia municipal a ordenación do tráfico na estrada que vai hacia as piscinas ao tratarse dunha estrada da Deputación, pero si destaca que a situación é moi preocupante. Porén, no seu programa electoral nos Pobra levaba a intención de negociar coa Deputación a ampliación de dita estrada. Dicir que non é competencia do Concello, digamos que nas estradas da Diputación quen ten competencia de tráfico, e tamén temos que estar un pouco a Garda Civil, temos que estar un pouco en contacto con eles para que nos apoien na organización correcta do que é o tráfico e os aparcadoiros nesta zona. No noso programa no de Nos Pobra levamos xestionar coa Diputación a ampliación da estrada para que se poda solucionar un pouco este problema. O rexedor pobrense destacou que as piscinas son igual de perigosas que sempre. O maior problema agora é que accede a elas máis xente e de idade avanzada en algúns casos.